Claro, andaram, seriam dous ou tres. Mais de dous foron. Dous polo menos eran. Eu penso que foron tres. Pero dous eran, foron, polo menos. Un solo non foi. Porque non podían facer tanto en tan pouco tempo. Veña, todo desfeito. E as luces encendidas. Mira como souperon entender. Alguén sabía que non estábamos, e máis por eso eu desconfío. Pero iso non pode dicir. Iso non pode dicir. Eu non as vi, eu se a vira conocida. Esperamos o pan. A mala bola do huevo. Ou a bizcochada. Ai. Bueno, muller, o pasa que non che pasa nada. Marido, que xa sábado. A ver, é súbito, mamá. Collerei algunha... Ai, va. A ver, dime canto. Non encarrei tan... Vou a ver se teño máis cartas por aí. Porque todo foi aquí 4 casas. É todo xunto. A miña, aí na outra, aí para baixo, que é aí cerca. Outro aí son vaso palo antes de chegar á volta da cooperativa, antes de chegar ao puente. Outra, dun señor solo tamén. Das 12 metros fui ao médico. Mira. E outra ali ao lado tamén. Todo foi aquí. Eu mentres non foron as demais casas, ainda tiña máis rabia, Carlos, de verdad, porque mira, hasta yo lo dixen a todos os vecinos, isto parece un abuso, é un abuso porque somos vellos e somos personas enfermos, que non podemos defenderlo, por eso non lo fan, porque eu dixo que os demais, a xente estaba calada, como quen, sí, algo parece, claro, como quen, non me dicía nada, pero calados. Ai, pero despois, así que viñeron aos demais, eu aí que vos trajo dentro. Isto así, págate todo. Mira, así todo, así todo. E aquí abaixo, igual, todo, así. Tiraron con todo. Cantos papeles había, mira, todo isto así. Así, isto é que si que viron que había louza, xa non abriron máis. Pero aquí, mira, os papeles estes, todo estaba no suelo, así tirado, todo así. Mira, todo así, todo. É todo así, é reña, así todo, así todo. Dentro, así. Mira, todo, esto, todo. Aquí non quedou nada, así todo, veña, así. E mirar todo, veña, así, aí, así. Pero os peixos así. E aquí, ves? Aquí teño a esa. Tiraron non sei por onde, que é unha cousa de na destrada, ves? Así, todo tirado. E veña, mirar todo. Aí, todo así, todo, é bizcochada, ves, así, pero deixaron así tapado, pero eu cando vou mirar, encontro-me sin nada, así levaron todo e deixaron todo, aquí todo aberto, aí, así, mirar todo, quitaron as carpetas, todo, e todos os caixóns que non deixaron, todo cabía, todo veña a tirar, maldita sea, oh Dios que nos hizo, todo. Pois a cociña non, porque sabían que eu iba a buscar os cartos cando tiña que pagar. Arriba, non foron, a cociña nada. Non vimos nada, non había estas cousas, daquela tampouco, non había estes muebles, pero non levaron a televisión, que hai 5 televisións. Entraron por esta porta, e a porta aquela estaba cerrada. Xa non eso, aquí, abriron, aquí sí que foi un bebé. Entón romperon a porta, a máis parece que ainda lles fixeron aquí algo, o ese, que eles foron arreglando, ves como ainda está o marco. Tirei unha cousa que non debía tirar. Eu vexo agora que era a miña, o de mirar a atención. Non debía de tirar, que eu penso que non pasa nada.
penso que non pasa nada. Isto costou-me duro. Ai, cando chegaron, a mí mataríame, porque aí onde foi o Puente de Humo, aí, pois entraron nunha casa dos maiores así tamén, e eles tamén se virían, e a vella, pois, non sei que lle fixeron, a fama, vai, collo, fateríamos, pero eu arreaba, eu daba-lle ser isto, o de ai, que lles daba figo, eu non me quedaba así, ou únicamente, pero tampouco, porque eu ás veces, digo, pensaba antes, se me entra na casa, eu por onde hei salir, porque eu non quero que me... Pero, en ese momento non pensas nada. Non pensas nada. A salir para fora, que é o que se debe de fazer. Deixamos que revolva. Pero eu non salgo. Eu sei que non salgo, que arreo. Arreo é nada máis. Mo cago na madre que nos parió. Velo o contador e dixo, porque xa sabía. Mira, as persoas maiores tedes estas varas por fora da casa, nas debían de ter, porque así saben que hai persoas maiores, así saben que hai persoas maiores, e xa entran máis así, eu aquí houve toda a vida maiores, e houve varas, e nunca na vida isto pasou, nunca, bueno, eu deixei-me tapada así, e o couso este estaba así, e vou mirar, non hai nada, e levaron a bola de ferros tamén a mala bizcochada, e levaron a bizcochada, a mala tinteira, a recollón, e bueno, hombre, a recarai que tamén levar a bizcochada, xa está ben, agora, ves, levaron así un trozo como a este, máis como a este, bola de ferros e bizcochada. É que foi un abuso, iso foi un abuso como un abuso, a bizcochada. Hombre, por Dios. Despois diso, eu perto tiña 9 anos, eu estaba ainda loca, viñeron guitarras, e eu salí, e veu nunha furgoneta e baixou sempre. Viñan os dous. E entonces venme chamar á porta, eu a porta tiña cerrada, chamei, eu abrí a porta, quen está? Quen está? A ver, quen está? E vin a rapaza aí, cunha bolsiña. Dixen, mire, eu viño, se me compra algo, mas se ten chatarra para vender, se me compra uns calcetins ou algo que trai aquí. E eu, que queres? Que dis? Que queres? Que queredes? Bizcochada. A bizcochada, a ver, mané, como se nada de levar, que vos arreo con esta... Vádevos de aquí, sin vergüenzas, vádevos de aquí, que eu non vos poido ver diante, que non vos quero ver diante. A que vides? A comer, a roubar aos vellos, verdad? A roubar aos vellos e facerlles mal aos vellos. Sin vergüenza, vade a traballar por aí, vade a traballar. Pero non tiñan culpa ningún. E non tiña culpa ningún aos pobriños, non ninguna. Pero eu estaba así, eu dixen. E ela corre palo, baixa palo, ele estaba no coche, e iba antes de eu, verdade? Iba baixar do coche, pero xa non baixou, xa non baixou, ela xa vai para o coche, e escaparon correndo, nin adiós me dixeron, nin que vai a ben bella, nin que vai a nova. Non volveron máis por aquí, nin nada, e ela, eran moi guapos, unha parexa preciosa, ela así que lle dixen así que ela baixouse, que ele debeu vivir máis veces co padre, que unha vez trouxo o rapaciño ese. Pero, claro, era máis novo, pero a mí pareceu a maneira do cativo. Ela tamén moi guapa, parecen hermanos. Ela así que lle dixen aquilo, puxouse tan triste, non me dixo nada máis que viroso. Ele ibas baixar, pero xa así, o que? Largádamos daqui, que non vos quero ver diante. Entón, xa non baixou, xa non nada. Foronse isto.
Não, sim, não, aqueles não eram, aqueles não foram, aqueles nada. Pero outros maricos foram, outros sinbarbadas, eles também lhes chamei, maricos, eu que sei o que lhes chamei. Vade-vos a que vos enseñaram, vosos padres, a que vos enseñaram. Nin a traballar, vade a traballar. Pero eu largade-vos, que eu arreo-vos, ai, de verdad que vos arreo, de verdad, largade-vos, que de verdad vos arreo. E vos dou, mira, larga, a pobrinha xa se foi correndo. Ai, pobrinhos, bueno, é que vos enseñaron a facer isto, a roubar. A mí non me viña a roubar nada. A mí non me era nada máis que dixerme se lles compraba, se lles vendía, xa. Bueno, aquilo sí que eu sentín, pero o meu fillo, eu estaba tan nerviosa, tan mal, que me puxen con el, queredes máis bizcocha? Queredes máis bizcochada, vadela ben, que vos arreo con esta copa. Así mismo, con esta vara vos dou, Vádamos. O pobre home xa non intentou baixar, pero sabe, iso esta muller está loca, porque ele xa me vira, ele tivo a cara así. Esta muller loqueou, esta velha está. Vámonos, non volveron máis. Pero vou che dicir, eu só estou na caixa, cando viñeron os outros. Eu viro-me igual co velha que son, porque co meu xenio non me dá eso.